Que tal, saudos? 3 persoas detidas e varios rexistros en Vilanova de Arousa e o balance que deixa o último operativo contra o tráfico de drogas que se desenvolveu aquí no Salnés, do que falamos xusto despois dos titulares. Os traballadores da empresa Aludec nos polígonos do Campiño e da Reigosa en Pontevedra protestan contra as súas condicións laborais. Hoxe concentráronse para denunciar a negativa da empresa e escoitar as súas demandas á hora de negociar os convenios colectivos do cadro de persoal. Reclaman unha suba de salarios e a revalorización das categorías profesionais. O patrón maior de Noia amosa a súa preocupación pola entrada de marisco foráneo, especialmente ameixa e berberecho que, segundo di, venden como galego. Santiago Cruz exixe á administración maiores controis para evitar esta fraude ao consumidor. A veciñanza de Carracedo, en Caldas, reclama 2 pasos de peóns para a N550 que atravesa a parroquia. Denuncian que tanto eles como os milleiros de peregrinos que fan o camiño portugués vense obrigados a atravesar a estrada a diario, poñendo en perigo a súa seguridade. Acaban de iniciar unha campaña de recollida de sinaturas para reclamar ao Ministerio de Transportes que atenda dunha vez esta bella demanda. 13 librarías e un cento de autores participarán na Festa dos Libros de Pontevedra. A edición deste ano, a 8ª, celebrarase do 4 ao 6 de xullo, enchendo de literatura e actividades a carpa situada na Praza da Ferrería. Ademais dos postos de venda das librerías, o evento reunirá a numerosos autores que participarán en máis de 100 actividades pensadas pro fomento da lectura. A Ribeira segue a poñer en valor os seus espazos máis degradados cunha nova edición do Festival de Muralismo Salmoira. Nesta ocasión serán os artistas Mondeván, Lidia Cao e Fernando Llalezos os encargados de encher de cor as fachadas da vila. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa nova operación antidrogas no Salnés. Tres persoas detidas e varios rexistros en Vilanova de Arousa e o balance que deixa o último operativo contra o tráfico de drogas desenvolvido na comarca do Salnés. No marco da operación bautizada como Ninja 2, axentes da UDICO, do Corpo Nacional de Policía, desmantelaron unha organización que traficaba principalmente con marihuana, aínda que tamén se localizaron pequenas cantidades de haxix e cocaína. A operación continúa aberta. É unha operación que ainda está en proceso, hai secreto do sumario, entonces tampouco hai moita máis información. Eu creo que o maior interese da operación é que está focalizada nun segmento, digamos, intermedio do que é o proceso global do tráfico de drogas, é dicir, non é unha operación sobre os grandes narcotraficantes que traen droga a Galicia, sino que ese proceso intermedio que logo distribúe o menudeo, e é moi importante cortar esas vías porque, bueno, é o que permite que toda a sensación de inseguridade percibida polos cidadáns por pequenos furtos, por pequenos delitos, pois, bueno, pois se disminúa. Bueno, pois este novo golpe contra o narcotráfico pode ter un especial simbolismo. Hoxe conmemórase o Día Internacional contra o Tráfico Ilícito e Abuso de Drogas, xornada que tivo seu acto central en Galicia na cidade de Pontevedra. Aquí a Fundación Galega contra o Narcotráfico, en colaboración coa Deputación de Pontevedra, leu un manifesto para alertar do incremento da presenza das drogas na sociedade e concienciar da importancia da loita contra o tráfico de estupefacientes. Sabemos onde queremos chegar, a un país, a unha sociedade sin drogas, sin blanqueos, sin víctimas, sin toxicómanos, sin enfermos e sin competencia desleal. Sigue entrando moitísima droga por contenedores, por veleros, por mar, por terro. Hai roteiros bonitos que aprendemos nos institutos e nas enseñanzas básicas, pero hai roteiros da morte. E non se nos pode nubrar a vista. Temos que traballar máis. Estes son algúns dos obxectivos que tamén como desexos recolle o manifesto da Fundación Galega contra o Narcotráfico. A entidade celebrou hoxe o acto central para conmemorar o Día Internacional contra o Tráfico Ilícito e Abuso de Drogas en Pontevedra. Non as drogas matan. O índice de tráfico de drogas está nos rexistros máis altos da historia en España. Isto non é unha cuestión de progres e carcas, non é cuestión de dereitas e de esquerdas, non é cuestión de cores, nin de matices, como diría a gran cantautora Merchi. Isto é un problema que temos que quitar,
porque é unha negra sombra, como diría unha das nosas. A Fundación contou coa Deputación de Pontevedra como aliada. O acto celebrouse ás portas do Pazo Provincial e Luís López sumouse á lectura do manifesto apelando a toda a sociedade. O consumo de drogas non é inocuo, dana desde a primeira dose, desembocando en moitas ocasións no drama da adicción, con repercusións evidentes na saúde física e mental das persoas, danos que poden ser moi severos e que esnaquizan vida. E é tempo de realizar unha aposta decidida pola prevención, como sinala Nacións Unidas neste Día Internacional. Pola prevención e pola loita contra as bandas que trafican con droga. A Fundación alerta de que actualmente hai ao redor de 500 que operan en España. Por iso reclaman máis medios para esta loita e diminuir as trabas que moitas veces se atopan as forzas e corpos de seguridade do Estado. Medios humanos e materiais, medios legais. Non se pode ter a un policía casi como un presunto, vou dicir, un presunto culpable de facer as cousas mal, como contrarias a dereito, etc. etc. Temos un sistema legal que en ocasións parece que protexe máis o delincuente que o honrado cidadán. Eso non podemos, é un luso que non nos podemos permitir, porque o resultado de permitirse eses lusos é que o crimen organizado está crecendo cada vez máis, temos máis droga nas rúas, máis violencia. Estas son algunhas das 20 medidas propostas pola Fundación para loitar contra o tráfico de drogas, medidas que presentaron ante o Congreso dos Deputados a finais do ano pasado. E novo minuto de silencio ás portas da subdelegación do Goberno en Pontevedra para condenar os últimos asasinatos machistas producidos en España. Onte foi unha xornada negra. En tan só 24 horas producíronse 5 presuntos casos. As vítimas son 4 mulleres e o fillo dunha delas en Xixón, Alxamesí, As Palmas e Guadalaxara. De confirmarse, o número de mulleres asasinadas pasaría de 16 a 24 en só un día. Xa non hai moitos argumentos máis alá de insistir na necesidade do compromiso político, social, colectivo, é dicir, como país, de loitar contra a violencia de xénero, contra os asesinatos machistas. A verdade é que chega un momento en que as palabras parece que faltan, pero o certo é que hoxe o decía o presidente do Goberno, unha emerxencia nacional, trasladando ás persoas, ás mulleres que se sintan digamos, amenazadas de alguma maneira, que denuncien, que pidan axuda, trasladando o conxunto da sociedade que este atenta a prestar axuda a esas mulleres que ao mellor non se atreven a pedila e, polo tanto, un compromiso de todos. Máis asuntos, os traballadores da empresa Aludec nos polígonos do Campiño e da Reigosa protestan contra as súas condicións laborais. Hoxe concentráronse para denunciar a negativa da empresa a escoitar as súas demandas á hora de negociar os convenios colectivos do cadro de persoal. Os sindicatos aseguran que a dirección non se amosa disposta a atender as demandas dos traballadores, que pasan pola suba de salarios e, sobre todo, pola revalorización das categorías profesionais. De feito, a CIGA denuncia que actualmente se dan situacións de precariedade laboral, algo que choca co nivel da propia Aludec, din, unha gran empresa do sector da automoción que traballa a nivel internacional. Dende a plataforma sindical aseguran que os resultados económicos son moi satisfactorios, polo que non se comprende que non atenda as demandas dos traballadores. Denuncian, por exemplo, que a día doxe hai traballadores dentro dun grupo profesional que cobran salarios diferentes por realizar o mesmo traballo. E dúcias de persoas volvéronse concentrar como cada xoves ás portas do Centro de Saúde de Ribeira para denunciar a falta de médicos. Convocados pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, seguen a reivindicar a cobertura de todas as prazas de facultativo en atención primaria. Tamén temen que a situación xa precaria na actualidade se agrave aínda máis co incremento de poboación que rexistra o municipio durante o verán, unido ás vacacións dos profesionais en activo. Ademais da incorporación de médicos, seguen a demandar unha xuntanza co conselleiro de Sanidade, que aínda non recibiu a unha representación da plataforma a pesar das reiteradas solicitudes.
Remataron os traballos da nova senda peonil entre as parroquias de Bamio e Carril, en Vilagarcía. Trátase de medio quilómetro no que tamén se creou un acceso ao cemiterio carrilexo a través dunha pasarela. A Xunta investiu nesta obra 330.000 euros. Esta mañá visitaron a zona o alcalde e a conselleira de Infraestructuras. María Martínez Allegue asegurou que se lle vai dar continuidade a este novo itinerario ata o núcleo urbano de Carril. A nova senda peonil entre as parroquias vilagarcías de Bamio e Carril sitúase na contorna da intersección das estradas PO 548 e PO 192, unha zona de alto volume de tráfico. Ademais do itinerario de medio quilómetro, creouse un acceso ao cemiterio carrilexo cun paso regulado por semáforo e unha senda de madeira. Se instalaron tamén este acceso ao cemiterio a través de unha instalación semafórica mediante pulsador e esta pasarela de madeira totalmente accesible, ademais de pino de madeira galega, que é importante tamén tirar, por suposto, polo produto galego e por fomentar a nosa fantástica materia prima que temos en Galicia. Neste proxecto a Xunta investiu 330.000 euros. O alcalde de Vilagarcía celebra o investimento e o resultado dun proxecto dixo moi necesario para a veciñanza da zona. Unha obra pois moi esperada, moi demandada polos veciños e veciñas de Bamio e de Carril, porque como ben dixeches, pois había un problema de seguridade vial moi importante, se levaba moitísimos anos demandando esta actuación. E máis, eu teño que decir que dende o principio, dende que eu son alcalde de Vilagarcía, falei deste proxecto con outras conselleiras e eres ti a conselleira que fixo realidade pois ter esta conexión. Aproveitando a visita, a conselleira de Infraestructuras avanzou que se dará continuidade á senda ata chegar ao núcleo de Carril. Será en dúas fases, unha a executar este mesmo ano e a outra o ano que ven. Por unha banda, a través dun proxecto de mellora de paradas de autobús que xa foi sometido á información pública, e o resto do tramo o faremos, o compromiso de que o faremos antes de que remate este ano 2025 para chegar ata Carril e conseguir así esa mobilidade sostible. A conselleira lembrou que estas intervencións se suman a xa rematadas no marco do Plan de Sendas que permitiu nos últimos anos acadar máis de 21 kilómetros de itinerarios seguros na comarca do Salnés. En Poio están en marcha nestes momentos as obras de creación dunha senda peonil e carril bici entre Chancelas e Conbarro. Os traballos inclúen a rehabilitación e mellora do firme mediante o reasfaltado. Vanse habilitar tamén cunetas para a evacuación de augas pluviais. Os traballos buscan mellorar a seguridade nunha vía que moitos veciños e incluso tamén visitantes empregan como alternativa á conxestionada PO 308. A actuación ten un orzamento de €500.000. Está financiado 50% pola Xunta, coa liña de colaboración para proxectos de carácter estratéxico en infraestructuras municipais do Fondo Adicional ao Fondo de Cooperación Local. A outra metade do investimento provén de fondos da Deputación de Pontevedra a través do Plan Mais Provincia 2025. Vai a ser un vial que vai a utilizar ademais de veciños, visitantes, turistas, porque vai a servir como alternativa á propia PO 308, donde cada día pasan máis de 20.000 usuarios e este tipo de vial vai a incrementar un pouco a seguridade dos veciños, a seguridade peonil, a convivencia, vai a, de alguna maneira, comunicar a dúas parroquias importantes do noso concello e, sobre todo, que en época estival incrementa moitísimo a población. En concreto, esta é unha das 20 solicitudes que foron beneficiadas o ano pasado en toda Galicia. En concreto, a de Pollo supón, como ben dixo o alcalde, pois esta creación de senda peonil e ciclista para mellorar a mobilidade sostible, descongestionar o tráfico e incrementar a seguridade do tráfico das persoas, e por iso consideramos dende a Xunta que era un proxecto clave onde tiñamos que invertir, onde tiñamos que favorecer esta colaboración para levala en marcha. A veciñanza de Carracedo, en Caldas, reclama 2 pasos de peóns para a concorrida N550 que atravesa a parroquia. Denuncian que tanto eles como os milleiros de peregrinos que fan o camiño portugués ven obrigados a atravesar a estrada a diario, poñendo en perigo a súa seguridade. Acaban de iniciar unha campaña de recollida de sinaturas para reclamar ao Ministerio de Transportes que atenda dunha vez esta bella reivindicación. A N550 divide en dous a parroquia de Carracedo no concello de Caldas. En 2 kilómetros só hai un paso de peóns o que leva a veciños e peregrinos a ter que atravesar a estrada poñendo en risco a súa seguridade. Os veciños da zona levan anos demandando que se instalen 2 pasos de peóns en 2 puntos clave, no Cruceiro e en Casal de Rique, un treito de 3 carrís. Os veciños teñen que cruzar as Bravas, porque claro, non van a ir 1 kilómetro para arriba e outro kilómetro para baixo, para vir aos bares, ás tendas, á farmacia ou simplemente ir a casa
casa do outro veciño ou á iglesia. Entonces é moi complicado para os veciños tamén, que é o que máis reivindicamos nós. Pero tamén pensan nos milleiros de peregrinos que pasan por aquí percorrendo o camiño portugués. Están rexistrados o ano pasado, por exemplo, 95.000 peregrinos anuales. Esos rexistrados, que pasan algunha xente que depois non vai coller a compostelana. Entonces pasan miles de personas todos os días, cruzan 2 veces, correndo e co peligro que eso conleva. Camións frenando, bueno, porque é unha nacional 550, é unha nacional, pasa moitísimo tráfico, está moi concurrida, e bueno, situacións de peligro, sobre todo no paso de Casaldarrique, que é o do final da parroquia, que hai máis de 3 carriles, vale? Hai isletas, carriles de entrada e tal. Entonces, aí vese que máis hai unha curva antes, non se ve ben vir os coches, e bueno, xente correndo, xente parada no medio da carretera. A veciñanza comenta que por sorte aínda non houbo que lamentar ningún accidente, pero advirten que as situacións de perigo se repiten todos os días. Para veces casi se quer meter diante dos coches, hai veces estes que veñen da fora que non conocen, e a veces, sí, e cando chove, ainda é pior. Porque cando chove, veñen todos mollados, todos tapados, e non ven a carretera. Se hubiera un paso de cebra ou algo que lle marcara, pois estarían mellor. Ven xente de todos os países do mundo por aquí. Estamos moi orgullosos de que veñan, nós, pero tamén lle queremos ter unha seguridade. Para nós, é máis para a xente que pasa, para que non digan isto que é tercermundista. Entendes? Por eso, a ver se fan algo. Agora, a Asociación Carracedo Fala está disposta a conseguir o que de sempre foi unha reivindicación da parroquia. Acaban de poñer en marcha unha campaña de recollida de sinaturas para reclamar ao Ministerio de Transportes que tome medidas. Desde a Asociación Carracedo Fala estamos intentando recoller as firmas entre os peregrinos tamén, entre os veciños, e bueno, os que nos visiten, unha recollida de firmas. Vamos a deixar nos bares da parroquia e máis na farmacia da parroquia tamén, papéis para que a xente vaya firmando, vale? Vamos facer campañas para conseguir durante todo o verán para conseguir o máximo de firmas posible. A campaña que puxeron en marcha está en varias linguas, mesmo en inglés, para que tamén os peregrinos que pasan por aquí apoien a causa. Confían en que con esta iniciativa se atenda a súa petición, pero non desbotan outras medidas de presión, mesmo algunha manifestación, para conseguir que por fin Carracedo deixe de estar separada por esta estrada. Saiban tamén que a Xunta e os concellos de Sanxenxo e a Illa asinaron hoxe un convenio para a posta en marcha de autobuses circulares nestes 2 municipios nos meses de verán. A medida busca reducir o uso do vehículo privado en 2 puntos especialmente conxestionados nos meses de xullo e agosto. As liñas conectarán as principais zonas turísticas destes 2 concellos. No caso de Sanxenxo funcionarán 2 liñas circulares que realizarán cada un percorrido inverso. A diferenza do ano pasado, vai se eliminar a lanzadeira dende o polígono de Nantes por non ter o resultado que se agardaba. Na Illa, a nova liña realizará unha ruta circular con saída e chegada do aparcadoiro do Bao. Estímase que neste caso máis de 4.000 persoas van a utilizar estes servizos nestes 2 meses que van estar operativos estes autobuses. As liñas de reforzo están integradas no sistema de tarifas único e bonificado activado pola Xunta. Ribeira segue a poñer en valor os seus espazos máis degradados cunha nova edición do Festival de Muralismo Salmoira. Coñecemos máis detalles logo da publicidade. Seguimos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. Descontento no Concello de Pontevedra polos atrasos que están a sufrir as obras que o Goberno Central ten en marcha na cidade. É o caso dos traballos do Paseo Marín e o nó de Bombeiros. Tamén está pendente dunha xestión estatal o novo vial de Mollabao, que aínda non conta coa autorización pertinente de Adif. Dende o Partido Popular responsabilizan o BNG desta parálise e consideran que os nacionalistas son cómplices por soster a Pedro Sánchez no Goberno, a pesar de que a situación de inestabilidade no Executivo DIN está a afectar a Pontevedra. O alcalde, pola súa banda, recoñeceu estes atrasos, pero pediu ao líder do PP Pontevedrés, a Rafa Domínguez, que se centre en sacar adiante os proxectos que ten na mesa como vicepresidente da Deputación de Pontevedra. E eu recomendaríalle que fixera o que ten que facer, non? Non sei quen decía, zapatero a tus zapatos, Parece ser que hai dificultades para facer o que se ten que facer, entonces agora nos
eriximos como un gran estadista de política estatal, por encima das súas competencias. Non? Me sorprende, simplemente, nada. O subdelegado dixo, vamos a paralizar 2 meses para ver un tema xeotécnico, non sei que, van alá 8 meses, me parece un pouco excesivo, non? Hai dificultades sempre xeotécnicos aquí en Concello de Pontevedra. Nun proxecto que estaba feito xeotécnico, que sabíase perfectamente que era un sitio complexo, que estaba... No caso do nudo de bomberos, bueno, pois efectivamente se está facendo foi necesario facer unha reprogramación, un novo estudio, porque efectivamente había unha zona que é unha zona de marisma, ademais eso se engadiu pois que era o antigo vertedoiro de basuras de Pontevedra, e bueno, pois hai que reforzar a construcción. E tamén hai que pido paciencia. Eu creo que o conveniente é que as obras se fagan ben, se fagan con calidade, que non repitamos aqueles viaductos da A6 que facía Álvarez Cascos con pouca cantidade de cemento por metro cúbico e que logo caían. Entonces, lles pediría tranquilidade aos dous, e o señor Domínguez lle recordaría que a señora Pastor meteu esa obra nos orzamentos no ano 14, estuvo 4 anos no goberno e non moveu unha sola palada de terra. Outro proxecto, Portos de Galicia, abre o período de exposición pública da solicitude de concesión por parte do Club Náutico de Rianxo para a construción e explotación dunhas novas instalacións. Durante este período, todas as persoas e entidades interesadas poderán consultar a proposta técnica que xa superou o trámite de competencia de proxectos. Así mesmo, poderán presentar as alegacións que consideren oportunas a través da propia sede electrónica da Xunta. O prazo para facelo remata o vindeiro 22 de xullo. As obras proxectadas consisten na sustitución das actuais 2 liñas de peiraos flotantes por unhas novas que se pilotarán ao fondo, o que redundará nunha maior seguridade da instalación e mellorará a calidade dos atraques, ademais de liberar espazo na dársena. O proxecto presentado polo Náutico Rianxeiro contempla a creación de 174 novas prazas de amarre, das que 134 serán construídas nunha primeira fase e o resto na segunda. Tamén se prevé a construción dunha nova sede social que incluirá zona de cafetería e oficinas. Máis asuntos, o patrón maior de Noia amosa a súa preocupación pola entrada de marisco, en especial ameixa e berberecho, que, segundo denuncia, venden como galego. Santiago Cruz exixe á administración maiores controis para evitar esta fraude ao consumidor. Eu penso que, no tema do berberecho e ameixa que vende fora, claro que hai un engaño ao consumidor que vendeno como galego, autóctono daqui, e non é galego, non? Nós pensamos que a administración aí tiña que meter mano, por así dicilo, e sancionar as empresas que o venden como galego e que non fagan ese fraude ao consumidor. Pero este non é o único problema que ven as confrarías para solucionar a mermada produción nas rías. Segundo o patrón maior noiés, para preservar un dos principais motores económicos de Galicia, como é o marisqueo, precisase unha aposta decidida polo seu saneamento, eliminando dunha vez os vertidos que van a parar a elas. Nós tamén pensamos que para ter mellor produción nas rías hai que sanear as rías, porque as rías están algo enfermas, a verdade sea dita, e hai que quitar vertidos, eliminar vertidos, sanear as rías, senón é un paso moi grande atrás, van durar uns anos as rías e despois vanse acabar. Eso eu sempre o digo, se non se sanean as rías, vanse acabar, porque hai químicas, hai fertilizantes, hai pesticidas, hai espurins, hai metales pesados, hai que sanear as rías. Se non se sanean, vai ser moi complicado que haxa produción nas rías. E a Pobra acolleu o segundo Foro Atlántico Empresarial. A xornada, organizada por Solo Empresarial do Atlántico, tiña como finalidade abordar a situación actual e os retos de futuro nos parques empresariais de Galicia. Ademais da xerente da SEA, o acto contou tamén coa presenza do alcalde e da subdelegada do Goberno na Coruña. O Teatro Cine Elma foi o lugar escollido para a celebración do segundo Foro Atlántico Empresarial, organizado pola SEA, entidade que xestiona boa parte dos polígonos industriais que existen en Galicia. Na xornada tomaron parte empresarios, técnicos e representantes de distintas administracións públicas que puxeron en común a actual situación dos parques empresariais, pero tamén os retos de futuro. Os temas abordados foron do máis diverso, dende a aplicación da intelixencia artificial ás empresas ata as posibles solucións á actual demanda de solo industrial, pasando polos
os novos retos da enerxía ou a internacionalización das compañías. Sei que a través de expertos e expertas nas diferentes materias poidamos, alumbrar un pouco a información, como hoxe que falamos do papel da inteligencia artificial nas empresas, que pode facer a inteligencia artificial por las empresas, ou as distintas fórmulas de adquisición do suelo para facilitar o acceso, ou a enerxía, que é un reto inmenso para as persoas, ou a internacionalización das empresas. Procuramos a través destes foros entre o Concello ser útiles dende o público para que ademais de os aspectos urbanísticos, industriais e empresariais, tamén podamos acercar toda a información da que sexamos capaces. No acto tamén participou o alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, quen destacou a importancia destas xornadas para o intercambio de experiencias entre todos os sectores implicados. Aproveitou tamén a ocasión para seguir incidindo na necesidade de dotar o municipio de máis chan industrial, debido á alta demanda existente. A prioridade que ten este goberno municipal desde que chegamos fai un par de anos é, a adquisición de máis chan industrial, porque o polígono A Tomada, que é unha referencia, as empresas que hai, a verdade que son punteiras nas súas especialidades, pero estámonos atopando precisamente con esa ausencia de poder darlle cabida a máis empresas, precisamente por a escasez de solo industrial. Este tipo de eventos son moi interesantes, ao mellor non só para o tema do chan industrial, que evidentemente é o que máis nos interesa, pero sí tamén para expoñer de forma común, intercambiar pareceres entre as diferentes empresas, entre diferentes expertos e expertas que van a expoñer aquí. A Asociación Boirense de Empresas estrea nova web, ave.gal. Segundo indican dende a propia patronal, representa un salto cualitativo tanto na imaxe como na funcionalidade, apostando por un deseño moderno, dinámico e adaptado ás necesidades actuais de empresas e persoas usuarias. A nova web integra os principais servizos da AVE cunha navegación sinxela e intuitiva. Entre as funcionalidades atópase o acceso directo ao programa Puntos AVE con rexistro de compras, catálogo de premios e solicitude de trocos, a área de socios con buscador por nome ou sector e descarga de directorios en PDF personalizados. Tamén destaca a zona de Marketplace, que ofrece acceso ás tendas en liña dos comercios asociados, impulsando o consumo local a través da canle digital. Un dos elementos máis innovadores do novo portal é a súa conexión directa co sistema de fidelización da entidade, o que permite realizar unha xestión máis eficaz e accesible dos puntos, premios e campañas comerciais, reforzando unha das liñas estratéxicas máis ambiciosas da asociación. 13 librarías e un cento de autores participarán na Festa dos Libros de Pontevedra. A edición deste ano, a oitava, celebrarase do 4 ao 6 de xullo, enchendo de literatura e actividades a carpa situada na Praza da Ferrería. Ademais dos postos de venda das librarías, o evento reunirá a numerosos autores que participarán en máis de 100 actividades pensadas para fomentar a lectura. Así pasarán nomes como Silvi Chaurrondo, Arantxa Portavales, Yolanda Castaño, Pedro Feijó, Cristina Pato, Ulises Bértolo, Francisco Castro, Eva Mejuto ou Manuel Lourenzo, entre outros. O programa inclúe propostas para todos os públicos e os 3 días a actividade comezará con iniciativas para os máis pequenos. Cabe destacar a xornada do domingo, día no que se realizará un homenaxe ás cantareiras da man de Polo Correo do Vento cun contacontos ilustrado con música. Tamén se celebrará o Vermú literario de Pinto e Maragota e xa pola tarde un faladoiro arredor das cantareiras e das letras galegas. En canto a homenaxe a traxectoria destacada, este ano a escollida é a poeta Yolanda Castaño. Ribeira segue a poñer en valor os seus espazos máis degradados cunha nova edición do Festival de Muralismo Salmoira. Nesta ocasión serán os artistas Mondeván, Lidia Cao e Fernando Llálezos os encargados de encher de cor as fachadas da vila.
Tralo éxito da primeira edición de Salmoira, o Concello de Ribeira volve promover este festival de muralismo para recuperar aquelas fachadas que se atopan en peor estado, con obras de arte en gran formato. Nesta segunda edición serán 3 os muralistas que decoren o centro da vila. Temos a Mondevane, na rúa Miguel Rodríguez Bautista, que está xa comezando a facer un mural moi realista, un retrato, que se tratará dun mural que fai homenaxe ás cantareiras. Despois temos a Lidia Cao, que vai intervir un poquinho máis adiante, xa no mes de xullo, e vai intervir nunha fachada no Malecón, unha fachada tamén bastante grande. Lidia Cao é unha artista da zona de Ordes que sempre fai personaxes femeninos acompañados de estampados, sempre en tonos azuis, morados, a veces con algún toque mostaza. E despois temos a Fernando Yáñez, quere facer un mural máis cun estilo, non deixando como o estilo artístico, non tanto por Art for Dent. Vai a ser un mural tamén, unha peza moi grande que se vai a facer na Rúa Canarias, e vai a ser un mural ni máis ni menos que dedicado a Castelao. Como novidade, o festival puxo en marcha este ano unha nova categoría, o Espazo Píos, en colaboración con varias asociacións e diversos centros educativos do municipio, que xa están a deixar a súa pegada tanto no centro da vila como no resto das parroquias. Nesa zona Píos comezamos xa, supoño que lembrades, ese mural que se fixo na Avenida de Ferrol polo Festival Bruón. Pois ese mural que está na Avenida de Ferrol forma parte da zona Píos. Temos tamén o mural que se está a facer na Praza de España, un mural no que colaboraron Amicos, a Creva e o CEIPO Grupo. Logo temos un mural que fixeron as Heroínas de Sálvora no Porto de Aguiño, que xa o podedes ver. Temos mural en Frións, feito polo Colexio Ballón, e temos mural en Artes, feito polo CEIP de Artes. O remate da elaboración dos murais, o Concello organizará un acto de clausura que, ademais das autoridades locais, contará coa asistencia do Secretario Xeral de Política Lingüística. Seguimos agora con música. A Pousada da Galiza Imaxinaria en Boira collerá este sábado unha homenaxe ao músico madrileño Javier Crae cando se fan 10 anos do seu falecemento. A actividade, que reunirá a un gran elenco de artistas, coincidirá tamén co seu último concerto no local boirense, celebrado meses antes da súa morte. Cando se cumpren 10 anos do seu falecemento e coincidindo tamén co 10º aniversario do seu último concerto en Boiro, a Pousada da Galiza Imaxinaria vai renderlle homenaxe ao músico madrileño Javier Crae. E nós tíamos pensado facerlle un xusto aos 5 anos, porque, como digo no cartel, el gustabanlle cumprir lustros, non anos. E como queu a pandemia, pois vímonos na obriga para cumprirlle o gusto de esperar outros 5 anos máis. E por eso nos plantamos aquí nos 2 lustros. O acto será este sábado no propio local, coa participación dun elenco de artistas do máis destacado, non só do panorama musical, como é o caso de Triángulo de Amor Bizarro ou Baraúnda, senón tamén de outras artes, entre eles Alberto de las Heras, María Lado ou Kiko Cadaval. Este último actuará ademais de mestre de cerimonias. Todos eles adaptarán ao seu propio estilo as cancións de Crae. Rodeámonos de amigos da Pousada e de admiradores e amigos de Crae. E contamos cun elenco fantástico, unha mezcla de artistas que nos visitan dende Madrid, de todos os sitios de España, da geografía, pero tamén cun elenco de artistas galegos, encabezados por o noso Kiko Cadaval, que será o mestre de ceremonias. Imos colaborar tamén en este proxecto, en esta fantástica homenaxe a Crae. Xa estivemos na anterior hai 10 anos. Aquí, justamente nesta rúa, foi unha cousa fantástica, maravillosa. Tamén tivemos a tremenda honra de participar na homenaxe que se fixo a Crae en la Sala Galileo en Madrid. E agora, pois, queríamos estar aquí tamén. Na actividade tomarán parte tamén membros do colectivo Proxecto Crae, un cancioneiro virtual creado no 2001, que busca dar a coñecer as letras e a música de Crae. É un cancioneiro virtual creado no 2001 por Alfonso Saura e que en redes levamos, en redes sociales, Facebook, levámoslo Fabiola Ortega de Madrid e eu, que son daqui da zona do Barbanza. E o que pretendemos, que se pretendía co proxecto Crae están as súas cancións por orde alfabético, difundir toda a súa obra. Empezou en vida del e pretendemos continuar colaborando, contribuindo con todas estas actividades que se fan. A venda de entradas para poder asistir á homenaxe vai a bo ritmo.
Aínda así poderán adquirirse de xeito anticipado a un prezo de 10 euros en Baldani Concept Store ou a través da propia web www.apousada.eu. O mesmo día, en taquilla, o prezo incrementarase ata os 15 euros. E o Conservatorio de Noia pecha o xuño musical cunha actividade do máis innovadora. Máis de 60 músicos ofrecerán un concerto dende os balcóns do casino, poñendo así o mellor broche de ouro a este curso. O xuño musical do Conservatorio Municipal de Noia pechará este curso cun concerto moi especial. Será mañá ás 11 da noite cando ao redor de 60 músicos se suban a un escenario ben distinto, os balcóns do casino. Dende ali ofrecerán un concerto dunha hora de duración cun variado repertorio dende pezas clásicas ata temas actuais, acompañado dun espectáculo de luces. Ademais desta música, digamos, que vamos a poder disfrutar todos, tamén vai haber un espectáculo de luces na propia fachada, para darlle valor a un edificio tan importante, tan histórico na nosa vila. Ser interpretados é importante, non só acto, con diferentes paradas nos diferentes períodos, pero non só acto, se vai todo dun corrido, máis ou menos está previsto que dure sobre unha hora, entón, como decía antes Serafín e Iván, unha das partes importantes do concerto non só é a parte musical, que si é que máis traballo puido dar para poder levar a cabo, pero tamén é a parte visual, no que se vai ter en conta a iluminación dos balcóns, tanto de xeito individual como conxuntamente. Entón esperamos que sea un concerto bastante impactante, e van a participar todos os alumnos de grau profesional de orquestra, banda e coro. Tamén nos serve para poñer clausura ao curso 24-25 e tamén ao xuño musical deste ano. Aínda que non é a primeira vez que apostan por propostas arriscadas, sacando o conservatorio a espazos emblemáticos da vila, este concerto supuxo o maior reto ata o de agora, especialmente polas dificultades técnicas que implica. Que nos obligou a afrontar retos técnicos, hai dificultades técnicas que nos puxeron a prova realmente. Entonces, houve moita xente implicada para superar esas dificultades técnicas. Por eso, xa chegado este momento, despois de todo o ano de traballo, pois estamos ansiosos por ver o resultado. Uns problemas técnicos que, sobre todo, se refieren á parte visual, que tamén comentou Iván, pero, sobre todo, á parte sonora, porque ao estar os músicos en diferentes plantas, tiñemos nos ensaios que fixemos a dificultade de sonido que non se escoitaban uns aos outros, pero, bueno, todas esas dificultades fomoslas afrontando, tratando de solucionar con ánimo, con esforzo, e creemos que o resultado vai a ser moi vistoso e satisfactorio para todos. A actuación a que se prevé asistan unhas 300 persoas implicará o peche do tráfico na Rúa Galicia mentre dure o concerto. Pois así rematamos o tempo das novas, de contado o programa Orixe e Calidade, xa saben, do sector vitivinícola. A información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí.